O vindeiro 27 de maio celébranse as eleccións municipais. Tes o futuro da Estrada nas túas mans. Ese día, os estradenses teredes que decidir quen vai a ocupar a corporación municipal, quen van a ser as persoas que teñen que facerse cargo de sacar a Estrada da situación de retroceso socioeconómico na que se atopa. Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. A Estrada necesita saír desta situación de parón económico e retroceso. Por iso, as demais forzas políticas presentan caras novas para tratar de ocultar o que fixeron e o que non fixeron pola Estrada durante estes últimos anos. Se queres cambio, escolle a opción xenuína, escolle o BNG. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque imos a planificar as nosas actuacións, imos elaborar un plan de saúde medioambiental que vai a incluir traída de augas, saneamento e tratamento das augas residuais e recollida de lixo en todo o territorio municipal. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque para nós o desenvolvemento económico e industrial ten que facerse con criterios de sostenibilidade económica e ambiental compatible coa protección e posta en valor do noso patrimonio. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque o autoritarismo e o clientelarismo teñen que quedar atrás. Desde o BNG imos aprobar o Regulamento de Participación Cidadá que vai a permitir a creación de foros para a participación veciñal e social como son o Consello Económico e Social, o Consello de Relacións Veciñais e os Consellos Sectoriais. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque imos a poñer en marcha medidas necesarias para promover o desenvolvemento socioeconómico estradense, como a dotación de solo industrial, o Plan Estratégico do Moble e a Madeira e o Plan de Dinamización Turística. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque nós si creemos na necesidade dun plan xeral de ordenación municipal para a Estrada e imos aprobalo sin irregularidades, sin arbitrariedades e sin ilegalidades. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque a Estrada, ademais de avanzar en emprego e desenvolvemento económico, precisa avanzar en servizos, porque desde o BNG queremos construir a Estrada do benestar social, a Estrada con servizos e programas para maiores, para persoas con discapacidade, para nenos e nenas, para as familias, para as mulleres, para a mocidade. Queremos a Estrada do benestar para todos os veciños e veciñas da vila e tamén, por suposto, do rural. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque ademais de apoiar o agro, a construción e a industria, queremos convertir a Estrada na capital do comercio e dos servizos. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque na Estrada dispoñemos dun enorme patrimonio material e inmaterial e o único que precisa é o apoio do Concello, poñelo en valor. Imos a desenvolver unha política cultural integral. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque defendemos unha atención sanitaria primaria próxima e de calidade. Para que a Estrada avance, vota Raquel López, vota BNG. Porque a igualdade de oportunidades para as mulleres da Estrada é un reto para o BNG e imos a desenvolver actuacións para a súa incorporación ao mercado de traballo, para a formación e imos a dotar a Estrada de servizos que fagan esta igualdade de oportunidades posible, vota BNG.